Non será que o ladrón tiña mentes de conseguir os 10 millóns de yens sen devolver o USB que lle roubara a Comestibles Kumamon? Aquí hai bastantes puntos turísticos onde sei que estampan selos nos cadernos eses. Poñen, pero... quedo pámpana. Que dotes de observación. Que memoria tes. Agora que o penso, hai unha burra na granxa de Aso. A pobre da burra bota o día a dormir. En dirección norte sei que está o rancho El Patio. Burras non sei se terán, pero podemos preguntar. Señor Kosugi, xa descubrimos onde está o neno. Está no monte de Icambo. Se o di este pequeno, estou segura de que ten razón. Señor Kosugi, temos que perseguir ese vehículo. O culpable está indo para a cidade de Kumamoto. Estou segura de que é Skoda. Como non me fas caso, se envolveses con fita o mango xa non che escapaba das mans. Eu por min xogo, pero non nos sería mellor descansar antes. Como lle sigas dando a larpeirada, vaste poñer como a un bocoi. Oi, Cotone, copia da chave do cuarto non tes. Pero ese día eu non dei chegado á fiestra porque había moita distancia. Eu faleille, aínda que el non me respondeu, pero dentro estaba, seguro. O aire acondicionado estaba prendido. Sospeitan de min. Estiven preparando o xantar e máis amañando as raquetas das rapazas que se desgastaran. Así que estiven acompañada en todo momento. O mesmo digo, dentro do cuarto só estaban Ishiguri e Mailo Neno. A ver, e a copia da chave onde está? É verdade que Ishiguri inventou o de que se podía saltar sen perigo pola ventá, pero con tanta neve un podía saltar sen matarse.